negociar o asunto. Bueno, a outra participante é a súa compañera de fatigas, Teresa Iglesias, e esta nena vai tocar un tema que eu non sei de onde saleu, a verdad, sinceramente non o sei. Chámose Lolita se marcha a la guerra. Bueno, o caso que ese é o que vai tocar, exactamente, pensando que pillades. Despois toca unha marcha nupcial da comarca de Berry, en Francia, e Teresa Iglesias. Entramos ao escenario e deleitamos a tus papás que están por aí. A ver... Outra que subiu os barros.